Tes interese en solicitar unha bolsa BEME, pero non tes claro se cumpres os requisitos necesarios para que che concedan? Neste vídeo cóntoche o que precisas para estudar un máster en Galicia con todos os gastos pagados. A primeira condición que tes que cumprir é ter menos de 40 anos. A segunda é non ter recibido nunca a bolsa BEME. Ademais, deberás ter un título universitario. E tamén terás que ter a nacionalidade española. E no momento de pedir a bolsa deberás estar vivindo fora da España e poder demostrar que hai 2 anos que vives fora. Sigues comigo? Imos ver o seguinte requisito. Terás que ter un vínculo con Galicia. As posibilidades son que sexas galega ou galego, que non sexas galego pero teñas vivido en Galicia un mínimo de 5 anos seguidos, ou que sexas unha persoa nacida fora de Galicia descendente de unha persoa galega. Por último, se és proposto como candidato a recibir a bolsa, deberás matricularte nun dos másteres ofertados cun mínimo de 60 créditos nunha modalidade presencial ou semipresencial. Podes consultar todos os másteres entrando na ligazón que ves na pantalla e premendo sobre el listado de másteres. E iso é todo! Se queres saber máis sobre o procedemento para solicitar a bolsa, mira o noso vídeo sobre o procedemento.